después de la comparecencia do presidente do Consello de Administración do Grupo Mati, do aspirante a entrar no Consello de Administración de Gas Natural Unión Fenosa en prime time, ven moi o caso, parece que é un grupo Mati que eu descoñezo, pero a aspiración desta xente que fala de grupo Mati de ser outra e que non queda o nivel para alcanzar as súas aspiracións e se teñen que conformar con ser portavoz de infraestructuras ou conselleiro que non deben ter suficiente nivel para eles. Bien, en canto á moción, o Partido Popular tenta negar a evidencia do que todos sabemos, e é que Unión Fenosa Gas Natural abusa da súa posición de dominio que lle outorga a condición de monopolio que ostenta. Abusa, estafa e rouba a todos os niveis, e faino porque quen debería de impedido a Consellería de Industria non fai nada por evitarlo. Abuso sobre os instaladores competidores, disque nun mercado libre. Abuso recoñecido por unha sentenza recente que impón unha multa de 2 millóns de euros por abuso de posición de dominio de gas natural Unión Fenosa. Esta sentencia de abuso continuado durante casi un decenio non foi fruto da iniciativa da Consellería de Industria nin da denuncia da Consellería de Industria. Non, durante ese decenio a Consellería de Industria non actuou. Foi resultado dunha denuncia da Federación de Instaladores que, como se recoñece no procedimento judicial, recoñeceron que tiñan medo a represalias por parte de Fenosa por presentar esta denuncia. A sentenza refírese a unha actuación continuada durante varios anos. A Consellería de Industria que fixo durante ese tempo? Nada. Abuso nas facturacións falsas e infladas, onde os consumidores que pagan a electricidade máis cara de Europa se sinten desamparados por parte de quen ten o deber de amparalos, as administracións públicas, en este caso a Xunta de Galicia do Partido Popular. Abuso sobre todo aquel que solicite suministro eléctrico, sexa empresa, cidadán, etcétera, como denuncia técnicos da propia Consellería, técnicos da Xefatura Territorial da Coruña. O modus operandi xeralizado é, por exemplo, o acontecido no polígono de Bertua, no de Morás, no de Villar do Coro, no de Río do Pozo, no de Xiave. Insistimos, non é aillado, é unha estafa, é un roubo xeralizado, é un modus operandi que ven facendo esta empresa durante os últimos 20 anos. Xestur solicita suministro eléctrico para iniciar a actividade no polígono de Bertón. Fenosa obriga a Xestur, unha empresa pública, a sufragar obras que por lei lle correspondería a distribuidora. Asina un convenio que carece de validez legal, carece de validez legal que coñece o señor Tahoces, cun orzamento de 5.625.409 euros. Unión Fenosa presenta estas mismas obras para o plan inversor plurianual que están obrigadas a facer as empresas distribuidoras e polo cal obteñen unha subvención ou ben unha retribución. É dicir, é subvencionada e retribuída por obras que lle fai pagar a un particular, neste caso a unha empresa pública, para maior escarnio. Por si fora pouco, o orzamento que presenta o plan inversor plurianual 2012-2015 está inflado, casi triplica por 3 para ser retribuído en maior medida. Por si fora pouco, factura por un importe de 1.339.721,65 euros o concepto transformadores e sus posiciones asociadas. Factura uns transformadores do ano 1992 que trae a coste cero de Redondela e que xa foran subvencionados no seu momento polo Plan Mega. E ainda hai máis. E tamén, por si fora pouco, inclúe este plan inversor plurianual para a valoración do concurso eólico do ano 2010. Negocio redondo. Negocio redondo. Nin paga as obras e llevaren para ter retribucións polo plan inversor plurianual, retribucións por súa actividade distribuidora e para ganar ser o maior beneficiario do concurso eólico do concurso do Partido Popular, ese concurso que por outra parte tan exitoso foi. E esta estafa constante, entre outras cousas, é o que explica
que os galegos e as galegas paguemos a electricidade máis cara de Europa. Os informes, non hai, os informes dos técnicos das xefaturas territoriais, deses valentes que sufren a persecución por facer honradamente o seu traballo, deses técnicos que se atreven a desafiar a lei da mafia, viñeron a destapar unha grande estafa ao sistema eléctrico e a todos os cidadáns que se ven na necesidade de pedir unha nova suministración eléctrica ou unha ampliación dunha existente, a compañía distribuidora Unión Fenosa Distribución, auspiciada, como decía, pola pasividade, permisividade e mesmo connivencia da Dirección Xeral de Industria, Enerxía e Minas, que miran para outro lado, ante tales delitos. Como ven, deberían de saber, señores do Partido Popular, o sector eléctrico é un sector regulado e o órgano que regula é a Consellería de Industria a través da Dirección Xeral das Xefaturas Territoriais, que son os que deben velar porque as empresas distribuidoras non exerzan un abuso de posición dominante que lle confire o carácter de monopolio natural do que goza a actividade da distribución eléctrica. En Galicia, a Unión Fenosa ten o 96% do mercado. Por tanto, a Administración debe ser o garante dos dereitos de todos aqueles que queiran acceder á rede de distribución e que non sexan sometidos a unhas condicións abusivas por parte desta distribuidora. É dicir, a Consellería de Industria debería de ser ese garante, o responsable de pararle os pés a estas empresas. Ata agora descrito nestes informes que se fixeron públicos, non fixo máis que poñer de manifesto a reiterada pasividade da Dirección Xeral de Industria, Enerxía e Minas. E como a devandita pasividade trae como consecuencia favorecer e permitir as demanditas actuacións contrarias non só á lei do sector eléctrico, senón tamén á lei da defensa da competencia. Estas actuacións non só se circunscriben no organismo público xestur, senón tamén nos SERPES e a empresas particulares. Como ben dixo don Benito Fernández, responsable de Engasa, e xa daquela ex-director de urbanismo da Xunta co Partido Popular, declaracións feitas ao medio de comunicación, entre comillas, por sistema eléctrico intenta sempre aproveitarse. E de paso che cobra a ti pola conexión, pagar obras que ela está obrigada a facer. Se o tema fose o suficientemente grave, teríamoslo denunciado ante a Administración, pero non foi o caso, arranxámoslo ao noso xeito. A tarifación dunha parte, estas declaracións merecen un cualificativo de irresponsable. Se este señor, que ademais foi alto cargo, é coñecedor desta estafa e non o denuncia, está sendo cómplice e está incobrendo. Encobrindo. En calquer país medianamente civilizado, despois falaremos de corrupción, en calquer consello de administración, incluso sendo da empresa privada, este home teria sido cesado fulminantemente. O modus operandi xa expliquei cando presentamos a interpelación. As empresas piden a conexión, sabendo que é Fenosa que ten que realizar as obras. Fenosa lle di que non, que ten que pagar a empresa. E se a empresa se nega e apela a legalidade, se enfrenta a períodos de 3-4 anos sen poder iniciar a actividade empresarial. Ante esta extorsión e ante a que a Consellería de Industria mira para outro lado, as empresas non lles queda máis remedio que negociar un precio. Negociar un precio que non deberían de ter que pagar. Por eso nos presentamos unha moción e como fai o Partido Popular, pero non sinceramente, apelamos ao consenso. Apelamos ao consenso pola defensa dos cidadáns e das cidadáns galegas. Apelamos ao consenso por si o Partido Popular ainda lle queda algo de decencia, porque sabe que o que eu estou aquí dicindo sábeno hasta os votantes do Partido Popular, porque o que estou aquí dicindo é o que sofre calquer pequeno, mediano empresario ou calquer cidadán que trata con Unión Fenosa, e vostedes saben, e se o saben e non aceptan o que nos propoñemos, que simplemente que se faga caso das recomendacións dos técnicos de que se inicie unha incoación de expediente administrativo, que se dé conhecemento ao Ministerio Fiscal, á Comisión Nacional da Enerxía, eso que recomendan os técnicos é o que pedimos nos na nosa moción, que se dé traslado á Comisión de Seguimento do Concurso Eólico, que estas inversións, que non son inversións feitas por Unión Fenosa, llevarán para conseguir 339 megavatios do concurso eólico, que non se fixo ese plan industrial asociado, que deberían de rescindir. Todo eso o recomendan os técnicos, non hai. Algo que fai é trasladado aquí. Se vostedes, sendo conhecedores deso, non apoian esta moción, están sendo directamente cómplices deste roubo. Non nos pasaron ni siquiera as actas das comisións de seguimento. Vai remontando, por favor. Ni siquiera eso. Debe ser
porque nas actas, cando se ven os membros desta comisión de seguimento, se encontran cousas tan curiosas como que asina alguna persona que non estuvo na reunión ou como dúas personas que forman parte desa comisión despois das primeiras reunións teñen un irmán e unha esposa que empezan a traballar en Unión Fenosa Wind, que foi a que obtivo os 339 megavatios no concurso de Ovico. Moitas gracias.